O noso amigo, compañeiro e colaborador do Bar Celeste, Martín González, que é responsable de comunicación de Amnistía Internacional en Vigo, recentemente escribiu e publicou no Nós Diario un artigo referente a esa situación que tivo que afrontar e que constantemente ten que afrontar Borja Iglesias polos insultos homófobos e mesmo ameazas de morte. Martín deunos o ok para ler este artigo e publicalo como un vídeo, este vídeo que estades a escoitar na canle do Bar Celeste. É un artigo de análise cunha fotografía do dianteiro do Celta Borja Iglesias e titúlase Ser valente nun mundo que cala. Como a tanta outra rapazada do país, crieime rodeado de campos de fútbol, ambientes nos que xa dende a infancia a presenza das mulleres estaba mal vista, onde os gritos de maricón ou as acusacións de non ter ovos eran o pan de cada día e onde un debía se adaptar a un estándar de masculinidade normativa para sobrevivir. Pese a que como sociedade semellamos avanzar lentamente nisto, escenas como a vivida por Borja Iglesias estes días fan que aún lle entren as dúbidas. Precísanse máis ca nunca modelos de masculinidade alternativos que permitan ás persoas medrar e desenvolverse libres de xustillos e prexuizos. O mundo do fútbol é, por moito que se intente amosar o contrario, diñeiro por riba de valores, capitalismo puro e duro. Nos círculos futbolísticos bótanse en falta con resignación tempos nos que o diñeiro parecía non selo todo, nos que a paixón e a espontaneidade tiñan aínda cabida. Porén, no extradeportivo, as sombras sempre foron alongadas. Violencia, misoxinia e homofobia mancharon sempre a competición. En 2019, no medio desta escalada materialista, anunciouse o traslado da Supercopa de España a Arabia Saudita, país coñecido polas continuas violacións dos dereitos humanos e as restricións á liberdade política e de expresión. O branqueamento de imaxe dun pésimo historial de dereitos humanos mediante o deporte, chamado sports washing, xa está á orde do día. A cambio de grandes cantidades de cartos, a Real Federación Española de Fútbol fai a vista gorda. O mesmo sucedeu co Mundial de Qatar e outros eventos internacionais. Así e todo, poucas figuras deportivas se posicionaron públicamente en contra deste tipo de perversións ou se significaron en xeral. Unha delas foi Iñaki Williams, quen criticou o actual formato da Supercopa e afirmaba hai algúns meses, estas son verbas de Iñaki Williams, semella que a ultradereita está de moda, así que os que temos voz tentaremos seguir traballando para seguir calando bocas e tirando barreiras. Xunto a estas voces individuais tamén existen iniciativas colectivas, tales como a Asociación de Seareiros do Newcastle NUFC Fans Against Sports Washing, é dicir, Seareiros do Newcastle contra o sports washing, quen se posicionan contra o uso do deporte como a ferramenta de branqueamento político tras a compra do club polos sauditas. En casos extremadamente raros, como o do FC St. Pauli alemán, é o propio club quen adopta unha postura clara e firme asumindo unha identidade abertamente antifascista. Os espazos públicos funcionan como grandes altofalantes
que permiten replicar e amplificar o sentir social. Poden ser utilizados con fins autoritarios, propagandísticos, machistas, pero tamén poden converterse no xerme dun cambio a mellor cando a xente se une polo respecto e a igualdade. O que aconteceu o pasado domingo mostrou a efectividade da mobilización popular. Ante os insultos homófobos e as ameazas de morte a Borja Iglesias tralo partido do Celta no Sánchez-Pizjuán en Sevilla, a afección do equipo galego mobilizouse contra o odio pintando as unllas antes e durante o partido contra o Rayo Vallecano en Balaídos como xesto simbólico contra o odio e a discriminación. Peñas, familias, nenos, xogadores e mesmo o club sumáronse á iniciativa para visibilizar a homofobia no fútbol e reivindicar unha masculinidade diversa e respectuosa. Esta situación contrasta coa presión que se observa noutras moitas contornas. En Hungría, o organizador do Orgullo de Pécs, Geza Busas-Habel, enfróntase a unha pena de prisión por organizar unha manifestación pacífica en defensa dos dereitos das persoas LGTBIQ+, do país. En Cazaquistán vaise aprobar unha lei que someterá a censura multas e detencións ao contido LGTBIQ+, nun contexto de detencións arbitrarias e agresións en espazos seguros. Por non falar de todos os países nos que se chega a castigar a homosexualidade ata coa pena de morte. O bo é que a igualdade comeza na nosa contorna, nos nosos fogares, nas nosas escolas, nos nosos estadios. Non é dabondo compoñerse de perfil, é preciso mostrar apoio ás causas xustas, porque non se trata só dun xogo. Falamos de que ninguén teña que vivir pensando que non encaixa, de que ningún xogador, actor, político ou cura teña que ocultarse, de que os espazos hostís pasen a mellor vida. Xestos tan sinxelos como pintar as unllas mostran que outra masculinidade é posible. Unha masculinidade respectuosa, diversa e valente. Moitas grazas, Martín González.